O Parque Comarcal de Bombeiros de Chantada e tamén os de Monforte e de Sarria comezaron o pasado día 20 unha folga indefinida. Así o anunciou o Comité de Empresa o pasado venres cun preaviso de folga indefinida. Trátase de outra acción encamiñada a reclamar a equiparación salarial dos bombeiros cos seus homólogos do resto de Galicia. Pese a que estes parques comarcais pertencen ao Consorcio Provincial formado pola Xunta e Deputación de Lugo, a súa xestión é privada e está en mans da UTE a Sanatutecnia. Relatan que os seus soldos son os máis baixos de Galicia e lembran que a Deputación aprobou este ano unha partida para equiparar os salarios, pero está pendente de que tamén o faga a Xunta, según apuntan. Por outra parte, reclaman a depuración de responsabilidades ante o que din incumprimentos contractuais da empresa na prestación do servizo, o que repercute nas condicións dos bombeiros. Doutra banda, piden a aplicación do IPC recollida no convenio e que a empresa tería suprimido de xeito unilateral, segundo sinalan no comunicado asinado polo Comité de Empresa dos Bombeiros da zona Lugo Sur.